Moi boa, xente, que tal? Benvidos de novo a nosa canle, benvidos a Non Vale Furar. Hoxe, como podedes ver, non levo camiseta de fútbol. É unha medida excepcional. Resulta que estou de vacacións e esquecime de traela. O que si levo é este camisetón dos Canadiens de Montreal. Un auténtico equipazo de hockey xeo. Seguideo. Que ben vives, amigo Vieito. Hoxe falaremos da final polo ascenso á segunda B. Somos Daniel Cabo E Vieito Baliño. e isto é... Non vale furar. Como todos sabedes, o pasado sábado disputábase en Baleidos un partido que todos estábamos esperando con moitas gañas. De feito, Vieito, tiven que tomarme varias tilas durante a semana para calmar os nervios. Mira que eres intenso, don Daniel. Pois o dito, a ese de Compostela e Ourense Club de Fútbol xogaban un partido a cara ou cruz polo ascenso. E ali en Balaídos había máis tensión que nunha central de Fenosa. Iago Iglesias decidiu repetir 11, a excepción de Brais Abelenda. O máximo goleador durante a Liga deixou o seu posto a Hugo Sanmartín, algo que nos pillou a todos un pouco por sorpresa. Por parte dos ourensáns, o carrileiro dereito William deixaba o seu lugar a Dani Portela para apuntalar un pouquinho máis a defensa. Fran Justo volveu a utilizar liña de 3 atrás, cos Barcia, Manu Mariña e Germán Novoa. Como podemos ver, poucos cambios nos dous onces, Cabo. E que me dis de Murilo, Vieito? O carrileiro brasileiro non deixou de subir a banda en todo o partido ca súa velocidade e potencia. Un auténtico xogadorazo. E tanto, Danieliño, Murilo e o particular Roberto Carlos deste Ourense Club de Fútbol. Moitos dos ataques do equipo nacen nas súas botas. E contanos un pouquiño como arrincou o partido en Vigo, por favor. Pois o Ourense Club de Fútbol pareceu saír máis enchufado ao partido, buscando de forma insistente a portería de Pato. Pola súa parte, o Compostela non acababa de atopar o seu xogo. Así, no minuto 14, unha saída de balón de Sergio Barcia abría hacia o mencionado Murilo, que poñía un centro perfecto á testa de Adri Castro, que mandaba o balón ao fondo das redes. 0-1 para Ourense. Menudo chicharrazo do Killer Castro, que, recordemos, regresará ao Deportivo da Coruña despois desta cesión en Ourense. Pois o partido estivo caracterizado sobre todo por unha gran intensidade nesta primeira parte. Intensidade incluso excesiva en moitas ocasións. De feito, Ourense cargouse de tarxetas neste primeiro acto por entradas sobre todo moi duras sobre Bicho. De feito, nesta primeira parte, Bicho parecía ser a única luz que alumeaba o ataque do Compostela, que parecía botar de menos ao xa mencionado Brais Abelenda. Así marchaban ao descanso. O Compostela necesitaba un gol para estar en segunda B. Exacto, Cabo, necesitaba un empate e Iago Iglesias optou por darlle entrada a Brais Abelenda, o mago de Dubra, para crear superioridade por esa banda esquerda xunto con Jimmy, o lateral. Saíulle ben e o equipo compostelán mudou a faciana amosada na primeira metade, acadando certo ritmo de xogo. E así foi que, despois de intentalo en varias ocasións con perigo, o centrocampista do Ourense Club de Fútbol, Casio, derribaba o propio Abelenda dentro da área e o árbitro asubiaba pena máxima. O encargado de lanzar o penalti foi Pablo Antas. O centrocampista de Monterroso, cunha calma digna dun xogadorazo como el, enganou a Parra e anotou un gol histórico para o equipo santiagués. O partido estivo competidísimo ata o final. Nunha liorta froito da tensión acumulada, o ourensán Murilo e o compostelán Soto serían expulsados. Despois engadiríanse 9 minutos de prolongación, pero, aínda que o Ourense o intentou, a defensa do Compos mantívose totalmente férrea sin fisuras. A entrada dun home como Baleato foi chave neste aspecto, xa que co seu gran xogo aéreo puido sacar todos os balóns que chegaban ao área compostelán. Chegando ao final do choque, Renan Zanelli derribaba a Primo cando o dianteiro compostelán se dirixía en solitario cara á portería rival para firmar a sentencia. O árbitro expulsouno e os do Couto acabaron con 9 futbolistas sobre o terreo de xogo. Aínda así, o Ourense Club de Fútbol tería a súa última ocasión nun derradeiro córner, pero a defensa do Compostela rexeitaría o balón e o partido acabaría en empate, co que o Compostela se volvía a convertir en equipo de Segunda División B despois de 3 longos anos intentando. A celebración comezou sobre o campo e un visiblemente emocionado Iago Iglesias deixaba estas palabras tras o partido. Sí, gracias a Dios. Levábamos moito tempo pelexando isto. É un proxecto que comezou hai 4 anos e hoxe por fin podemos cerrar o círculo.
podemos estar tranquilos, era unha losa que tiñamos encima. Había que devolver a este club onde se merece, e ainda por riba cunha idea de xogo que o sei máis que merecido, non teño nada que dicir, son un auténtico equipazo e alégrome un montón por todos os xogadores, sobre todo os que levan desde o primeiro ano. Escoitamos agora as impresións doutros dos protagonistas, dentro vídeo. A verdade é que estamos moi ledos, ao final sí que sufrimos, era evidente, a veces parece que non, pero a cabeza traiciónate, parece que tes algo e non o tes e queres protexelo. E bueno, sufrimos moito, pero bueno, era sabido que iba a ser así. Todos queremos volver, estar o máis arriba posible, ao final neste club é un luxo estar, non? En terceira, ainda que estés en terceira, parece que estás noutra categoría, e bueno, era un mérito de todos. Estou moi orgulloso dos meus compañeiros, do corpo técnico e de todo. E bueno, nada, un ano para enmarcar que bueno, perdeuse pois nesta última eliminatoria. Agardábamos que Ourense saíra a tope, non? Eles son un equipo que corre ben o espazo, que son xogadores fortes, que no medio se poden asociar, Pibe, Renan. Bueno, conseguiron un gol nun desasuste nostro, pero bueno, eu penso que o equipo repúxose e a segunda parte pois foi un monólogo do Compostela, no? Co balón, achuchando, tivemos ocasións, eles non saíron da área e despois cando había que sufrir, pois supemos sufrir. Bueno, sabíamos que el partido ia ser complicado, muy duro. Compostela tem un equipazo, un buen equipo, demostró en toda la liga y el partido lo teníamos claro que ganando o perdiendo iba a ser así, peleando y dando todo, los dos equipos deram todo en el césped, se notó. Y bueno, una acción de penalti decidió el partido. Dende Non Vale Furar queremos dar a noraboa a ambos equipos polo espectáculo brindado e tamén pola súa gran campaña. Só podía ascender un, pero ambos conxuntos demostraron ser dunha categoría superior, Vieito. Non sei como ves ti. Totalmente, Cabo. Por certo, unha das imaxes do partido deuse no túnel de vestiarios. A grandeza do deporte obsérvase en xestos como este. Iago Iglesias, o entrenador victorioso, nesta ocasión, consola o que perdeu, a Fran Justo. Maravilloso. Iago Iglesias e Fran Justo, quizáis os dous adestradores con máis futuro da nosa terra. Auténtica lección de deportividade. E ata aquí o vídeo de hoxe, amigas e amigos, porque o mercurio marca 40 e pico graus e eu estou me asfixiando, teño que ir á praia. O dito, a ese de Compostela regresa ao sitio, ao lugar que lle corresponde na segunda B, como mínimo, e o Ourense Club de Fútbol seguro que terá moitas máis opcións, que terá máis anos para lograr este ascenso. Como siguen así, acabarán conseguindo, acabarán tumbando a porta, segurísimo. E pola vosa parte, dádenos un like, suscribídevos e non deixedes de ver os nosos vídeos. Vémonos na próxima. Onde seguiremos falando do fútbol que máis nos gusta.